Ola, chámome Hugo. Este conto foi contado pola miña veciña Otilia, de Souto, que se titula Francisco quixo ir estudar a Francia. Había unha vez un neno que non quixo estudar máis en Galicia e quixo ir estudar a Francia. O pai era xastre e, despois de pensalo moito tempo e darlle moitas voltas, preparou todo para que o seu fillo adolescente fora estudar a Francia. Despois dun ano de estudos en Francia, o neno voltou e díxolle ao pai: «Papá, xa rematei os estudos, aprendín todo, xa sei moito». O pai alegrouse polo fillo e díxolle: «Alégrome moito, fillo. Si, papá, aprendín moito. Podes preguntarme o que queiras». O pai, como veu que o fillo insistía tanto, empezou a preguntar: «Como se di camisa?» «Camisa é camisé». «Ah, que ben, fillo. E como se di chaqueta?» «Chaqueté». «Ah, moi ben. E como se di chaleco?» «Chalequé». O fillo, o pai, como veu que o fillo non sabía nada, preguntoulle: «E as mangas do chaleco, como se di?» «Dise unha, dúas mangas do chalequé». O pai, moi enfadado porque o fillo non sabía nada, dixo: «Anda, burro de merda, anda, que non aprendiches nada, non sabes que o chaleco non ten mangas?»